Iniciamos o pleno extraordinario con 4 puntos no orden do día. O primeiro é o expediente 1442 de 2024. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Trátase de incluir no inventario de bens unha parcela de o Loureiral que sí que estaba registrada, pero que non consta no inventario. Propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a rectificación do inventario municipal de bens do Concello de Baiona coa finalidade de incluir a parcela M-22 da zona 2 do plan parcial de O Loureiral, coa referencia catastral que se ve represada nos datos, é unha superficie de 757,56 metros cuadrados. Segundo, aprobar a ficha elaborada polo Departamento de Urbanismo do Concello de Baiona. Terceiro, expor ao público o expediente por un prazo de 20 días hábiles no taboeiro de edictos do Concello e no BOP. Se non se presentan reclamacións, entenderase elevada definitiva a rectificación do inventario. Cuarto, unha vez aprobado definitivamente, remitir o expediente completo á Comunidade Autónoma e á Subdelegación de Goberno a efecto de dar cumprimento ao establecido no artigo 86 do texto refundido do réxime local e o artigo 32 do Regulamento de Bens de Entidades Locais. Perfecto. Don Carlos Gómez. Bo día a todos e a todas. O Partido Socialista vota a favor. Moitas gracias. Don Iago Pereira. Bo día a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar a favor. Punto número 2, expediente 1992-25. O tema de precisamente o que tiña máis urxencia que a proposta de acordo para a adxudicación do contrato de obra fase 2 de humanización travesía interior de Sabarís. Ten a palabra doña Ruza. Traemos esa proposta, como ben di o señor alcalde presidente, de a proposta de acordo ao pleno para a adxudicación do contrato da obra fase 2 humanización travesía interior Sabarís no tramo da calle da rúa Julián Valverde dende o cruce ca rúa José Pereira Troncoso ata a rotonda da rúa Porta do Sol. Elevamos ao pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, adxudicar a entidade de Construcción, Obras e Vías S.A., COPSA, por haber obtido a máxima puntuación según a oferta presentada por importe de 1.497.974 euros con 69 céntimos, o que lle corresponde un IBE por cuantía de 314.574 euros con 68 céntimos, o que fai un total de 1.812.549 euros con 37. Co resto das melloras ofertadas, polo que se procede a elevar dita proposta ao órgano de contratación para a adxudicación. Segundo, dispor do gasto polo importe de 1.812.549 euros con 37, IBE engadido, con cargo a aplicación número 1532-60900, proxecto 2025-003 do Orzamento 2025, segundo documento contable número 1301. Terceiro, requerir a Construcción, Obras e Viais S.A., COPSA, a formalización do contrato administrativo que será unha vez transcurrido o prazo de 15 días hábiles seguintes a aquel no que se realice a notificación da adxudicación aos licitadores na forma prevista no artigo 151 da Lei de Contratos do Servicio Público. Cuarto, notificar o presente acordo aos interesados a efectos do seu coñecemento. Quinto, publicar este acordo no perfil do contratante xunto cas actas da mesa de contratación. Moi ben, don Carlos Gómez. Partido Socialista vai votar a favor. Iago Pereira. Sí, xa discutimos no pleno, nun pleno anterior toda esta problemática que existira, e evidentemente máis alá de puntualizar que, bueno, que vai estas obras de humanización con retraso, nós tamén vamos a votar a favor.
Moitas gracias. Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 3 é expediente 245 do ano 26, que é unha modificación dun convenio que aprobamos fai un último pleno, creo que hubo un erro non por parte nosa, sino da Diputación, e corresilo, non? Ruth, ten a palabra. Sí, efectivamente, trátase do convenio de execución do proxecto de servizo de implantación, uso e soporte dunha solución de padrón municipal de habitantes. Houbo un erro na cláusula 10ª. Entón, elevamos o pleno da Corporación, previo dictame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos cunha poboación inferior a 50.000 habitantes para a execución do proxecto de implantación, uso e soporte dunha solución de padrón municipal de habitantes para concellos entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Baiona. Así mesmo, queda correxida a cláusula 10, onde di, na cláusula 10ª, vixencia, duración e prórroga do convenio. Este convenio terá unha vixencia con efectos desde a data 22 de febreiro de 2026 ata a finalización de contrato de suministro ata un máximo de 5 anos. Debe dicir, este convenio terá unha vixencia con efectos desde a data 22 de febreiro de 2026 ata a finalización do contrato de suministro, pudendo prorrogarse ata un máximo de 5 anos. Segundo, designar a todos os efectos como responsable do Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuíña. Terceiro, trasladar o presente acordo de adhesión ao Servizo de Novas Tecnoloxías da Deputación Provincial de Pontevedra aos efectos oportunos. Perfecto. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista vota a favor. Iago Pereira. O BNG vota a favor tamén. Procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. E o último punto é a declaración institucional do Día da Muller, 8 de marzo. Ten a palabra a doña Seila González Martins. Bos días a todos e a todas. A continuación, paso a ler a Declaración Institucional do Concello de Baiona con motivo do 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, previo consenso de todo o equipo, de todo o Goberno Municipal. O 8 de marzo simboliza a loita histórica de mulleres en todo o mundo, que con esforzo e valentía defenderon os seus dereitos fronte á discriminación e á desigualdade. Foi declarado Día Internacional da Muller polas Nacións Unidas no ano 1977. Recoñecemos os avanzos logrados gracias ao esforzo incansable de quenes ao longo da historia alzaron as súas voces para transformar realidades, pero tamén asumimos e recoñecemos que aínda persisten desigualdades estruturais que limitan o pleno desenvolvemento das mulleres. A fenda salarial continúa a ser unha realidade. A precariedade laboral afecta de maneira especial as mulleres. A dificultade para conciliar a vida persoal, familiar e profesional segue recaendo maioritariamente sobre elas, e a presenza feminina nos espazos de responsabilidade e toma de decisións aínda non reflicte a igualdade que proclamamos nas nosas normas. Especial preocupación merece a violencia que sofren moitas mulleres polo feito de selos. A violencia de xénero constitúe a manifestación máis extrema da desigualdade e atenta contra os dereitos humanos máis básicos, a vida, a liberdade e a dignidade. Como institución local, non podemos nin debemos ser indiferentes a esta realidade. A nosa responsabilidade é actuar con firmeza, coordinación e proximidade. A igualdade de xénero é unha condición indispensable para o desenvolvemento sostible, a democracia e a paz social. Promover a participación plena e efectiva das mulleres en todos os ámbitos político, económico, social, cultural e científico fortalece as nosas institucións e enriquece a toda a sociedade. Así mesmo, consideramos fundamental apostar pola educación en igualdade dende idades temperás, promovendo valores de respecto, diversidade e convivencia. A transformación social comeza no ámbito educativo e consolídase coa implicación de toda a comunidade, familias, centros educativos, asociacións, empresas e a cidadanía en xeral.
Neste 8 de marzo renovamos a nosa determinación de seguir traballando desde o ámbito local para eliminar calquera forma de discriminación e construir un municipio onde cada muller e cada nena poidan desenvolver o seu proxecto de vida con plena liberdade e seguridade. Porque a igualdade é un dereito, é un principio democrático e é unha tarefa permanente que nos corresponde a todas e todos. Que este día non sexa de conmemoración, senón tamén de reflexión e compromiso permanente. Sigamos avanzando cara a unha sociedade onde a igualdade de oportunidades sexa unha realidade tangible. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. Bueno, pouco máis temos que comentar que o que facemos todos os anos, non? É dicir, bueno, xa comenzamos tamén este ano 2026 con datos preocupantes, moi preocupantes, e é certo que, bueno, pois ao final creo que como administración hai que, bueno, pois presentar este tipo de documentos que máis alá de ese compromiso ou esa responsabilidade quedanos tamén moitísimo traballo que facer en toda a sociedade, non solamente local, senón en todo o país, non? Creo que é un tema que nos ten que preocupar moitísimo a todas e a todos, e sabendo que, como decía antes, bueno, que dá un longo percorrido que facer, e que temos que ter claro que o facemos todos xuntos, ou senón isto, pois máis que ir a mellor, pois vai a seguir indo a peor, non? Por lo tanto, bueno, declaración institucional apoiado por todos os partidos desta corporación, como ten que ser, e, por lo tanto, nada, votamos a favor. Moitas gracias, don Diego Pereira. Sí, correcto, na mesma liña, no? Que temos que traballar todos e todas, desde todos os ámbitos, desde todas as administracións, para esta problemática que, bueno, que leva prácticamente toda a vida, e temos que intentar ir pouco a pouco modificando. Os datos en moitos aspectos moitas veces son esperanzadores, outras veces desalentadores, pero, bueno, eso non ten que facernos descabalgar desta loita político-social que todas e todos temos que facer en conxunto. Entón, lóxicamente, declaración institucional non se necesita votar, pero, bueno, nós estamos a favor, claramente. Moi ben, moitas gracias. Non sei se se vota ou non. Non sei se... Unha declaración institucional de todos os grupos políticos, No, estas pues, suscritas por todos. Pues, perfecto, pues nada.